Agora vou tirar a foto. Batalla ferramenta especial. Agora. A pegar un dedo! A pegar un dedo! Vale, vale, ninguén máis. Vase rota, vase rota. Está libre. Iba a rapar de Antonio. Quen dixe que vai do meu caixeiro? Non sei. Que número tes de general? Ah, eu non sei como tes de ser. Eu creo que son o primeiro, o segundo, o cuarto. Cuarto. Traballo e tamén dor de cabeza. Facelo ben dá traballo e tamén dor de cabeza. Temos que recoñecer que parte da natureza. Que mariño al miño e cacheira, cantar e bailar nunha. Na orquesta. Señor, señor, digan todos que viva o Narón. Que lancen agua ao jefe, por favor. Espera, que espera que pase un pouco vello, sei. Ten 40 anos. Xa, pero nós temos que esperar que pasen os vellos, todo. Facer dúas filas. Os cabalos. Aquí. Sí. Ai, Dios mío. Oye, máis, tranquila que non vas a atropellar a alguén. Pregunta, pregunta. Quieto. Mira por ese lado aí vos. E logo é máis grande a fila da lá que é daqui. As entradas das casas son pouco dobles. Logo, logo. Paso a paso. Ui, perdón. Betty. Betty. Xa está, xa está. Quieta. Quieta aí. Me cago. Ya, faltaba no cavalo. Sí. A ver, imos tirando. Va. Aí, amigo, aí, tira aí. Aí, aí, tira aí, algo de Vigo, coño. Vamos de Vigo. É que lle dar menos. Eu aquí non teño, quítame un poquito. Espera. Ten moito. A ver, está ou non está? Van, tá, van, van ocupando. Este non traballa aínda. Ten moito lume, queima máis, eh? Va mellor dous menos. El lévano no aire tamén o lume, sabe? Dalle menos lume. Está que chiquito o quero aquí para que. Que non fixemos unha vaca, non fixeron Máis, hombre, como vida. Bueno, ponte de pé. Ai, estás traballador. A tú pode ayudar, tío. Vai que ten máis pau fuerte. Está ben, o toque está ben feito, sí, señor. Serve aí, Veña. Viaxe foi moi longa, pois non lle tocaba gaita. Mire rapaces, véñanse mozos, vindo ao muiño que fai soñar. A única vez que dos reducido trae a Garibo pra namorar. Que cansei de vos loitar para volver outra vez. Que cansei de vos loitar para volver outra vez. 8 días. Que cansei de vos loitar para volver outra vez. Que cansei de vos loitar para volver outra vez. E non quixo responder e marcháronse pra alá. Coida ben esta gaitiña e tela ben arranxada. Pois como mañá che falle non hai pan na nosa casa. Pois como fallache falle non hai vello me ardea. Non quixo marchar a Madrid, non hai vello me ardea. De rapaces, vellos e mozos, vindo ao muiño que se colla a miña festa do meu. Viva! Caballo. Esa, fuche unha por aí. Non nada hoxe, non se ve. Aparta adiante que te estás grabando. Aparta das veces para diante. Ai, Diana, te lo debo. Na estás polo mundo hai que ver, que ver. Hai que ir al área. Eito cavalo! Aí vai cavalo! Anda cavalo! Ai, ai, ai. Sácame tamén así. Si bebe, pouco traballo me parece a mí. Ahora chegan aquí esa parte. Eso non dá cuenta. Sí, Aquí, aí. El zapato no. Andan por joder ao pueblo, eso non é o peor. Se os antes jodían ben, ahora joden mellor. Por iso os traballadores, jodidos nos atopamos, Pois elas son os outros, nos si jodemos quedamos. Eu Jódenos tragan, pra rematala, tamén nos follan. Comimos sobra de moro de toda ben a esquerda. Xa poden ir ramando e queren tiren pedras á merda. Sean un pouco serios e non nos anden tocando as bolas. Que en vez dun parlamento parece a corte das vacas tolas. É o peor da por vir. É o peor da por vir. Parecen ordeñadoras que non paran de muxir. Parecen ordeñadoras que non paran de muxir. Os labradores cansados de aguantar unha patada nos huevos levantar. E despois solo de barramenta non joden máis. A muller, sí, traballadora. Aproveitar o tempo morto. Aproveitar o tempo morto. Outra vez. Sabes que estás por aquí arriba que... Ah, Vamos. Aquí que? Paran aí no cruce, que aí no cruce. Sí, prepare para que se tenga cuidado. Xa botou a mí, veña, va, veña, veña. Ah, aí sabedes que É mellor non come. Han acabado. Hai que repartir guarda máis. Ai, mentira. A ver. Como lle metes así tan grande, non che van coller. Claro, Ah, eu sabía que. Por lo menos saben que pequeno. Atención, en compañía de sus hijos y demás familia. ¡Viva! Natural y vecina de esta parroquia. ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! Fiador! Ei! Fiador! Serralleiro! De todos rapaciños que o mundo xira ao revés. Seica iremos loitar para volver outra vez. Seica iremos loitar para volver outra vez. Queremos contar a historia dunha rapaza de aquí. Se sae da estación. Boto foi unha semana e sen sair da estación. Dende rapaces, vellos e mozos, vido o muiño que fai soñar. Auguiña fresca do Ferruxido trae agarimo pra namorar. Auguiña fresca do Ferruxido trae agarimo pra namorar. Vinde todos rapaciños que o mundo xirou ao revés. Séntase iremos loitar para volver outra vez. Séntase iremos loitar para volver outra vez. Ela sentada nun banco ve un homiño parado e chutándolle de ollo así no seu lado. E chiscándolle de ollo así no seu lado. E o remate foi parar debajo da luz. E o remate foi parar debajo da Desde aquí abaixo, desde aquí bailando. Desde aquí. Na beira do río, do vello muiño. Non, xa te digo. Xa veñes trabajando na televisión, Ser das mellores, queremos facer as festas, podendo ser das mellores. Pois é unha enfermidade do noso. Ese ya está comiendo el bolso. Aí está, aí, aí. Facelo desta traballo e tamén dor de cabeza. Temos que recoñecer. A carballeira na beira do río estaba enamorando dun vello muiño. En facer as festas podendo ser das mellores. Queremos facer as festas podendo ser das mellores. Pois é unha enfermidade por nosos arrededores. Canto mellor nos sería carballeira, carballeira na beira do río. É que foi. Bueno, no, mentira. Sí, moitos anos. Encantado comigo na voz. Viva el señor don Emilio Mella en compañía de su esposa y demás familia, como natural y vecino de la parroquia de Santa Eulalia de Oza. ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! Vuelvo y repito, viva el señor don Manuel Alves de su familia como natural y vecino de esta parroquia. ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! O pueblo, eso non é o peor. Se o grande podían ver, jodidos nos atopamos, pois non son uns outros, nos igual. A cousa que vos que arde é o peor tá por vir. A cousa que vos que arde é o peor tá por vir. Parecen ordeñadoras que non paran de muxir. Parecen ordeñadoras que non paran de muxir. Os labradores cansados de aguantar unha patada nos huevos lle van dar. E despois só non ten ferramenta, non poden máis. No, pero agora fa unha pausa. Pero agora fa unha pausa que faltan Que carallo. Que non me larguen que fai ben. Levanta. Canto que tiñes aquí? Cuidado con un dispara, eh. Iso de que tamén o teu. Cuidado, cuidado. Qui é? Tío. Ah. Ai. Xa me quita que a forma daño ben. Son dos bombeiros. Xa me cansei das rodas. Ten o pé. Atención, señores, digan todos conmigo una voz. Viva el señor don José Manuel Gil en compañía de... Aí eu vou ver a película, mira a película. Primeiro, levei ali a chaquetiña para la caixa, todo. A ver, atención, atención. A filloariña a 25 pesetas, eh? A ver, a comer filloas, eh? Veña, veña todos pa aquí. A ver, a A ver, la filloa. Filloa aí. Eu lle pido aos doutores que pagan aquí. Familia comunal de esta parroquia. ¡Viva la gente en su mayor aprecio! Oh, agárrate, agárrate os pelos. Agárrate fuerte. Hasta a Ramallosa. Te chegamos a Ramallosa. Ali pra cá. Arde burro. Hombre. Que tal? Mírame, como está bebendo. Cuidado cos caballos, eh. Eles alá adiante, ves aquí atrás. Vamos por aquí ahora. Fotos no. Fotos no. Vamos. Fotos no. Dime. No, pero adivinamos. Estamos acosados de todo, con toda a xente andando por aí baixo, se vedes ali do alto da costa que. Parade. Veña, de tres. Como é? Espera, espera, que non me acordo. Samuel. Lindo rapaz, vello e mozo, lindo mozo, que mucha gracia. Lindo rapaz. Ahora sí. Veña, a de tres. Un, dous, tres. Tempo. Fai un ano, é iso, non? Vale, vamos. Un, dous, tres. A casiña de putas o paso de Muxima. Ai, Triana, te lo debo. Na revista polo mundo hai que ver que ben te ves. Pero nós somos gabucho, pero nós somos gabuchos de cornos hasta los pés. Non veñas en plan blasón, que teño aquí este pau e douche unhas variadas, inda que seas meu irmao. Xa sei que son teu irmao e que che gusta ladrar, pero pa darme ca vara aínda te tes que fiar. Eu de ti, meu compañeiro, o que faría é calar, pois dentro duns poucos meses xa te estou vendo arrular. Eso que dis de arrolar ha de ser cando lle cadre, pero vaite preparando porque vas ser meu compadre. O que queres ti é eso. Mala centella ten mal, que che bautice o rapaz e que che leve chocolate. Eu non quero chocolate, nin desas trapalladiñas. Eu quero que me traias Sansón Capóns e galiñas. Va, non me pidas tanto. Quietiño, quietiño. Ven pa cá. Aguanta. Va, non me pidas tanto. Xa que pides tantas cousas. O que vai... Que... Para! Non me pidas tanto, que vas quedar sin cuerda. Xa que me pides tantas cousas, o que vas levar vai ser merda. Quieto parado, muchacho, porque estamos a no cinco. E se falas dese xeito, a merda cómela ti. Tranquilo, non te enfades. Que xa casi estou temblando. Vamos tomar algo ao Trébol, que alí haiche moi bo gando. Vamos logo hasta alí, xa que dis que se está ben. Pero cuidado, Clemente, non te me poñas a cien. Non te enfades, Manolo, que o sol da beira non quenta. Pois co frío que che fai, non chego nin a 40. Que veñan os generales e que a esto lle poñan xeito, pois a velocidade, Clemente, déixame ver todo o peito. Ten que ser o mellor este amor. Está bom. Va ben. Quieta. Quieto, va. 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 Boas tardes, general. Pa donde vas tan apurado? Boas tardes, general. Pa donde vas tan apurado? Véxote tan retorcido, parece que estás sarneado. Non veñas falando tanto, ni con tanto repenique. En nada debe estar ti, eu solo teño a gripe. Algo malo debes de estar, que te vexo sin control. Pero vaite donde a Picayo, que che dé frenadol. O frenadol toma ti, cara de burra pelada. Eu en vez deses mexunches, quero unha boa queimada. Agora doume de conta que non sabes o que fas, que en vez de andar pa diante, casi sempre andas pa atrás. Ando como me dá a gana, deixa xa de criticar. Metes a lengua no cu, que ti non sabes andar. A mí me gusta, se corro póñome malo, pero como podes ver, ando moi ben a cabalo. Non berres tanto, meu home, que tes moi longo refaixo, e podes engastallar e caer da burra embaixo. Se me miras andar da cabalo, aínda habías de palmar. ver como collo a rienda e me poño a cabalgar. Pois dígalo vos tamén, non seas como un rapaz, aquí á vista de todos, demostra que ben o fas. Se falas desa maneira, mellor deixa aquí o conto, pois á vista desta xente non quero facer o tonto. Ven aquí, meu compañeiro, porque este quere marchar. Eu tamén marcho pa casa, que non hai con quen falar. Vale, chaval, vale, moi ben, vamos. Va, vamos, va. Quen eres ti, genea? Con semejante pipote? Pois o que vexo ante min solo é bandullo e bigote. Este bigote que ves non é de ningún marica. Este feixe de tripas é de Manolo de Ermita. Si eres ese que dis, vas a ter que perdonarme, pois eu daquí solo vexo un bo murico de carne. Casi me dá moita pena o verte tan exprimido, pero vas ter que joderte, que eu estouche ben mantido. Tampouco me das envidia, pois eu tou como unha roca, e ti con tanto volumen xa pareces unha foca. A foca vouche dar eu. Si non vas cerrando o bico, arreecho uns lostregazos que non paras hasta o pico. Non veñas asoballando, nin brúes como unha vaca, pois por moito que o intentes, xa non levantas a estaca. Sóbrame forza, meu home, pra guindarte alí na chousa e tamén pa levantarte ca punta daquela cousa. Non mezcles aquela cousa co conto das vacas locas, porque co frío que fai seguro que nin atopas. Do conto das vacas locas non imos falar aquí, pero se te pos tan parvo, aínda vou mixar por ti. Como estás medio pasado, seguro que eres capaz. Mellor será darche a man e termos a festa en paz. Deixemos de discutir, porque a noite xa se asoma. Vámonos marchar pa casa e alí seguir ca broma. Ao chegarmos a este acuerdo, eu xa me vou a retirar. Ti dalle as vivas a todos, porque se queren marchar.